Outro problema que acontece no noso concello, como dicíamos antes, era o emprego. Aquí, igual que falábamos de vivenda que lle daban unhas boas capas de maquillaxe antes de mandar a festa, pois co emprego pasa un tanto do mismo. Pero aquí hai que puntualizar que lle comprou o mellor vestido de todos. Un vestido que estilizaba a súa silueta e que camuflaba a súa delgadez. Este vestido dicía que nos iba a aportar, como dicía o compañeiro Carlos, 5.000 postos de traballo, que iba a ser o polígono industrial meirande, polígono industrial privado meirande de toda Galiza. E por suposto todo o vestido ten que ter o seu broche de ouro. Aquel broche dicíanos que se non era capaz de conseguilo non se presentaba nestas eleccións. Hombre, eu non vou ser aquí o que lles existan responsabilidades. Eu penso que terán que ser os seus votantes o que lles teñan que exixir. Na súa man queda. Pero nós, contra estas políticas, sempre optamos polas mesmas. Solo industrial público, que lle permita ás nosas empresas salir da situación de irregularidade nas que están, que lle permita aos novos empresarios fixar a súa empresa aquí en Cabana, e que evitemos a migración destas hacia concellos donde si xa se lle ofrece. Simple e tan llanamente como eso. Se conseguimos o apoio suficiente, o 22 de maio faremos un estudo para saber cal é a demanda real do noso concello. E según a demanda, según os metros cadrados. Non vamos a dicir nin postos de traballo, nin a superficie que vai ter o polígono industrial de Cabana. O único que vamos a dicir é que sí que vai haber. Eso témolo moi claro. Outra das actuacións que quedaron pendentes polo señor Muiño nestes 8 anos, vamos a dicir, xa non vamos a dicir 4, 8 anos, foi que lle dou a espalda ao sector primario. O agroogando foi totalmente ignorado por un antigo veterinario. Si parece mentira. Eu, ou nós, vamos falar en plural, nós, igual que co tema do polígono, non vamos a decir que vamos a crear 500 postos, nin 5.000, nin 10, nin 20. O que sí que vamos a comprometernos é a darlle a ferramenta necesaria aos nosos emprendedores para que poidan explotar as riquezas e as potencialidades de Cabana. Tan simple e tan llanamente como iso. Temos que xerar riqueza, temos que crear emprego. Simplemente iso. E seguindo co plan económico, co tema económico, punto importante, o turismo. Vimos de inaugurar a Catedral do Megalitismo Europeo. Cabana xa é referente turístico da Costa da Morte, da Coruña, de Galiza, e por que non dicilo, tamén de Europa. E cales son as propostas que está levando o Partido Popular para darlle este futuro turístico a Cabana? Pois non sei. Din que hai un futuro parque dos navalinos. Eu coméntolles, nós vamos a colación do que decía antes, de que temos que ir todos na mesma dirección. Vamos a falar cas empresas hosteleiras, bares, restaurantes, plazas hoteleiras, xente que teña casas rurais. Todo vai ser aglomerado na mesma asociación, para dirixilos todos no mesmo sentido. Isto quere dicir, hoxe en día, un turista ven a Cabana e ven visitar o Dormen, pero non elixe Cabana como o seu punto de partida, como o seu centro neurálxico. Temos que conseguir ofrecerlle o turismo para que veñan a Cabana, queden a dormir e ofrecéndolle, pois, por exemplo, por poñervos un exemplo de todas as nosas cidades, unha ruta gastronómica. Dicirles que poden ir comer un bacalao a anos, un churrasco en Antón, unha boa mariscada en Canvas, unha cena de alto copete na Tilleira. Aquí poden vir tomar os viños, o menú do día. Seguro que me queda algún atrás, que me perdone. Pero iso é o que temos que facer, ofrecer o turismo unha saída para que quede aquí, deixe aquí os seus cartos. Temos que ser referente turístico da Costa da Morte. Nós entendémoslo así. Outros
entendo de outra forma. Eu quero lles dicir que unha bella proposta, digo bella porque foi a miña primeira moción que puxen dentro que son concelleiro de Menegá, foi o arranxo das playas do noso concello. E vos diredes, pois as playas non están nada mal, fai 4 anos diría de lo contrario. E nesa moción que teño por aquí, a ver se a encontro, aquí estamos, falamos, especificamos e poñemos o exemplo da playa do Curro. Aquí os da parroquia de Cesullas ou os que non son de Cesullas, pero que puderon vir a esta playa, puderon ver o estado no que se encontra. Cando un coche baixe, bueno, cando se encontran dos coches, un ten que saltar a liga, non hai maneira. Chegamos abaixo ao aparcamento a subir as ventanillas, porque ao final o aparcamento é de terra, xa hai que subirlas. O contenedor do lixo non o veñan recoller hasta que xa non se ve o verde do contenedor. O acceso á playa hai que andar saltando nas pedras para non mollarse polo río aquel que pasa, e despois esquivar tamén a minixúmera que hai ali. Non temos duchas, non temos un grifo de auga. As playas veñen a limpar os pións da playa que se contratan durante 2 meses no verán, 2 días despois de que o Benegallo pon a moción religiosamente todos os anos. É a única vez que veñen. E teñen que vir, bueno, traballan a media xornada, 5 días, pero dedican a limpar cunetas. Que eu non digo que este mal que limpen cunetas, pero bueno, penso que unha vez a semana pois ben poderían facer o esforzo, señor alcalde, de dicirlle que veñan a limpar as nosas playas. E todo isto ben porque nesta primeira moción eu, como vos dicía antes, xa me dei conta de como funciona isto. Tuve que escoitar por vos, do concelleiro de obras e servicios, que me preguntaba: e como imos levar a auga hasta o Curro? Como imos poñer ali un grifo? Eu pensei, bueno, non lle estou pedindo que leve esta Finisterre, estou dicindo que leve hasta o Curro. Pois abrirás unha zanca e pasarás unha tubería, simplemente, posta abaixo, xa a auga se pide. Pero non só eso, tamén lle pedíamos que fixeran un pantalán. Sí, para quitar de unha vez por todas as lanchas, cordas, risóns, mortos e postes que invaden o noso esteiro. Un pantalán, simplemente era unificar todo, un servicio máis para os veciños e veciñas de Cabana. Descartado. Demos unha volta de torca máis e dixemos, xa que non nos fan caso nesto, vamos a intentar pedir unha bandeira azul para a playa de Rebordelo de Cangas. Poxemos na moción. Aquel día eu, xuro-vos, que me tuveron que abrir as portas de par en par porque salín con peito. Votaron a favor todos. Sí, señor. Parece muchísimo. A primeira vez que todos levantaron a man ao unísono, porque, bueno, o de levantar a man nos plenos, eso tamén xa trae cola. Cando chega o momento de votación, miran todos para o alcalde, e según se levanta ou non, eles ni incluso ni levan a orden do día. Estes son os concelleiros que ten o Partido Popular aquí. Non levan nin a orden do día aos plenos. Así andamos. Pero sigo. Aquela moción que decía que se intentara que a playa de Rebordelo tuvera os accesos, tuvera todo o necesario para que unha empresa privada, hai que dicirlo todo, porque ao final había que pagarle unha empresa privada para que lle concederan unha bandeira azul. Pero bueno, pagar que empresas privadas non nos concellos nunca foi problema.